Estaba a raíña pataca sentada nun prato de prata. O cociñeiro unha ollada lle botou e a raíña se amedrentou. A raíña tremía de medo e o cociñeiro co seu dedo que non, que sí, que sí, que non, de mal humor ameazou. Pensaba a raíña pataca, agora me trinca e me mata. E o cociñeiro murmurou, con esta sí quedome eu. A raíña mirou no desguello que estaba afiando o coitelo e tanto, tanto se asustou que caeu o chan e se agochou. Daquela chegou da praza a cativa menor da casa. Cando buscaba o seu ioió nun recuncho a encontrou. A nena nun trono de lata pousou a raíña pataca. Rabiño verde lle brotou. A raíña pataca, a rapariga non. E esta canción